Fálase, do que se fala en praza.gal. Ola. O 24 de xullo de 2013, 80 persoas morreron e 144 resultaron feridas no accidente dun tren Alvia en Angrois, en Santiago. Foron días dun excepcional despregamento mediático para cubrir a traxedia, a mesma traxedia que dende os gobernos da época tentaron concluir en poucas horas cunha única explicación, o erro humano do maquinista. Nas semanas, meses e anos seguintes fomos sabendo que a realidade, como case sempre, non era tan simple. Empezamos a coñecer detalles como a análise de riscos, o sistema RTMS de control constante da velocidade, cambios no deseño da liña, avisos previos non atendidos sobre o risco da curva e tantas outras cousas. Moitas destas revelacións nunca existirían se cando pasou aquel primeiro momento, aquela primeira urxencia, se afastasen todos os focos do accidente de Angrois, se cando deixou de haber programas televisivos en directo continuo e alertas de última hora sobre o suceso, non quedasen medios e xornalistas investigando o sucedido, sabendo máis das vítimas, da infraestructura, cuestionando a verdade oficial. Por diversas circunstancias, isto non sucedeu en moitos casos. Este non é un tema cómodo, non é un tema que dispara as audiencias e ademais é un tema moi complexo, pero é un tema que compre contar. Así o consideraron uns poucos medios e uns poucos xornalistas. Un deses medios é praza.gal. Eu son David Lombao. En este episodio do Fálase, o número 40, xuntamos tres deses xornalistas que noutros tantos medios seguiron pendentes do sucedido en Angrois cando se apagaron os focos, e tamén dende que en outubro de 2022 comezou o xuízo polo sinistro. Un xuízo, xa sabedes, no que hai só dous acusados, ao mesmo nivel, por 80 delitos de homicidio por imprudencia grave profesional e por 144 delitos de lesións. Eses acusados son o ex xefe de seguridade do Adif, Andrés Cortavitarte, e o maquinista do tren, Francisco José Garzón. Facemos isto, como sempre, dende a convicción de que non estamos sós, de que hai compañeiras e compañeros que contan as cousas tan ben ou mellor que a nós, e dende a seguridade de que compre contar o acontecido en Angrois ata o final. Do que se fala en praza.gal. Un deses xornalistas que leva xa case 10 anos pendente do sucedido en Angrois e que dende o pasado outubro informa o detalle sobre o xuízo é o noso compañeiro de praza.gal, David Reinero. Moi boas. Moi boas, David. Nesta edición especial do Fálase, o número 40, temos tamén connosco outros dous compañeiros de outros dous medios, os que lles agradecemos moitísimo que estean connosco neste Fálase. Aida Rosell, xornalista da Axencia Europa Press. Moi boas. Hola, bo día, que tal? E Pablo González, xornalista de La Voz de Galicia. Benvido tamén. Hola, bons días. No comezo deste episodio contamos que sodes dos poucos xornalistas que estades a seguir todo vinculado ao accidente de Angrois dende o comezo e ata agora, dende o comezo do xuízo ata agora mesmo. É un xuízo, como vimos contando en praza.gal e tamén nos medios nos que vos traballades, que ven de finalizar na súa vertente penal e que agora está abordando a súa parte civil co testemunhos de moitas das vítimas. Unha vez finalicen as vistas, será a xuíza, evidentemente, que faga unha valoración penal, máis alá dese labor xudicial e co voso contexto, como son moito contexto sobre o accidente. Pablo, Aida, non sei que crees que xa quedou certificado durante as comparecencias. Que podemos sacar en claro a esta hora deste xuízo? A ver, certificado es compleja la expresión, pero lo que sí se ha podido demostrar es que, bueno, yo creo sinceramente que la DIF no ha ejercido demasiado bien su estrategia de defensa. Ha sido una defensa, digamos, bastante, no sé, con muchos vaivenes, ¿no? No solo a lo largo de la instrucción, sino también en el juicio, ¿no? No se sabe muy bien a dónde quieren llegar, ¿no? O sea, realmente tienen unos buenos abogados, que es la Abogacía del Estado, quizás la mejor asesoría legal que puede tener la DIF, ¿no? Pero realmente creo que su estrategia ha sido muy, muy difusa, ¿no? Y yo creo que eso lo van a acabar pagando probablemente en la sentencia, ¿no? No quiero aventurar, lógicamente, lo que va a pasar con la sentencia, pero sinceramente creo que la defensa de la DIF no ha sido muy buena durante el juicio. Primero porque intentaron pasarle, digamos, el marrón a Renfe, ¿no? Con aquella frase tan famosa de Alfonso Ochoa de cada palo que aguante su vela, ¿no? En referencia al factor humano. Luego intentaron también tirar por elevación hacia el entonces Ministerio de Fomento, ¿no?
diciendo que, bueno, que el certificado que firmó el acusado Corta-Bitarte era uno más de los 8 certificados que exigía la línea para su puesta en servicio, ¿no? Luego, realmente los peritos que utilizaron eran peritos, lógicamente de parte, pero eran peritos que eran de la propia organización, ¿no? Parece que encontraron como dificultades para encontrar gente que desde fuera de la DIF defendiera las tesis de la DIF, ¿no? Que todo se adecuara a la normativa, que era un riesgo que no se sabía que existía. Y luego hay otro factor muy importante, que es que yo creo que la lucha de la DIF es la lucha contra el sentido común, ¿no? Y luchar contra el sentido común, aunque el asunto, el derecho es muy complejo, luchar contra el sentido común, es decir, luchar contra una línea que tenía 87 kilómetros y que era prácticamente rectilínea y el único punto negro que tenía era la curva y la curva era lo único que no estaba protegido, pues realmente luchar contra esa idea es muy complejo, ¿no? Incluso desde ámbitos ferroviarios muy técnicos, en el juicio quedó patente que no era normal, ¿no? Que ese riesgo no se diera, ¿no? Aida, non sei como ves ti, como que crees que quedou certificado, que está, digamos, emerxendo, que quedou claro ata agora no xuízo? Pois eu voume mollar. Ainda que certificado, pois penso como Pablo que é difícil, non? A ver a Suiza como ve, pero voume mollar. Sí que vexo que hai unha cuestión fundamental moi relevante pro tema que se está a xulgar, que sí se certificou, que non hai análise de riscos da liña. Eso non está, non consta no sumario, que é enorme, con moitísimos documentos, moitísimo material, non hai análisis de riscos da liña, só hai un procedimento sobre como facer esa análise. Eso quedou patente en varias jornadas, pero a análise en sí non aparece. Sí, Logo, ese é o motivo polo que está imputado, bueno, acusado, sentado no banquillo dos acusados o exdirector de seguridade de Adif. Eu apuntaría por, xa que eles dous contaron as dous elementos fundamentais, digamos, da acusación contra a DIF. Eu falando da acusación contra outro acusado, contra o maquinista, que xa se verá se sae condenado ou non, creo que aí sí que se certificaron 3 cousas, 3 atenuantes que benefician ao maquinista, se finalmente é acusado. O atenuante da confesión, que foi inmediata, a propia policía recoñeceu que sen que os axentes lle preguntaran, o propio maquinista xa dicía que el se despistara. O atenuante da reparación do dano, os seguros van pagar unha indemnización económica, pero o propio maquinista ofreceuse e reunirse con todas as víctimas que lle solicitaron reunirse e as propias víctimas din que iso axudoulles a superar o trauma do accidente. Entón, hai unha confesión inmediata, hai unha reparación e hai un terceiro atenuante que pode beneficiar ao maquinista, que é a demora indebida do xuízo. Estamos falando dun xuízo 10 anos despois do accidente, no que non só as partes, especialmente o Estado, a DIF e Renfe, dificultaron a investigación demorando a entrega da documentación, senón que tamén o propio xulgado instructor cometeu erros que provocaron unha demora do xuízo. Así que eu creo que sí que están certificadas a esta altura do xuízo esas 3 atenuantes para o maquinista. Na redacción de Praza, supoño que tamén nas vosas, Aida e Pablo, vimos tendo a sensación de que boa parte do que están a declarar, pois, as diferentes partes son cousas xa publicadas, moitas delas, pois, xa publicadas por volos tres, nos vosos medios nestes anos. Se ben é certo, e iso daría posiblemente pois para outro programa, non, que a memoria informativa é a que é e que é posible que o público non as lembre. Así todo, houbo tamén algunha novidade, non sei cales credes que son pois as principais cousas novas sobre Angrois que están saindo á luz no xuízo, cousas que non sabíamos e que o xuízo está contribuindo a que sexan públicas. Bueno, yo ahí creo que hay que romper una lanza en favor de la defensa del maquinista, ¿no? Que yo creo que, mientras que la de la IF, como comentaba antes, fue bastante errática, la del maquinista yo creo que fue una defensa, podríamos decir que modélica, ¿no? Un juicio muy bien preparado. Quizás para mí el error de la defensa del maquinista podía ser no haber respondido a las preguntas del fiscal, como hizo Corta-Bitarte, ¿no? Yo creo que ahí, por a lo mejor un exceso de prudencia,
por parte de la defensa del maquinista evitó que el maquinista contestara a las preguntas del fiscal. En realidad solo contestó a las preguntas del abogado, fue una declaración muy medida, de respuestas cortas, quizás porque, bueno, tenían miedo de que a lo mejor el maquinista cometiera algún error en la declaración, ¿no? Salvo ese pequeño error que podría no considerarse un error, podría considerarse una estrategia de defensa legítima, ¿no? Yo creo que, por ejemplo, demostraron que Cortavitarte podía cambiar normas ferroviarias. Y eso es muy importante, porque la normativa ferroviaria no es como otro tipo de normativa, es una normativa que evoluciona en relación a los peligros que se van encontrando, ¿no? Entonces, demostrar que Cortavitarte podía cambiar las normas si se detectaban riesgos o peligros es fundamental de cara a este caso, porque si la DIF dice que la señalización se ajustaba a la normativa, también es verdad que si se hubiera detectado el riesgo, si hubieran hecho el análisis de riesgo, como decía Aida, se podría haber cambiado la normativa o incluso, como dijo Cubero, el perito de la defensa del maquinista, instalar una limitación temporal de velocidad en la curva, que eso el reglamento lo permitía. De hecho, había una instalada un poco antes de la curva, ¿no? Es decir, yo creo que una de las claves del juicio es demostrar que Cortavitarte tenía ese poder, ¿no?, sobre la normativa ferroviaria. Interesante. E logo, novidades, eu así veñes a má cabeza un par delas que creo que non se publicara nada. Da declaración do que fora director de seguridade de Renfe, Antonio Lanchares, el revelou que xusto despois dun accidente similar, aínda que, bueno, a DIF empeñas en dicir que non era o mesmo, pero un accidente similar en Medina del Campo en 2007, creo que foi, este ex alto cargo de Renfe contou que Renfe pediu que se puñeran na rede, se puseran as balizas como as que se puseron o día despois do accidente e despois xa de maneira arreglada pois en toda a rede onde se identificaron os saltos bruscos de velocidade como llamaron. Esta recomendación a que non se lle fixo caso pois é moi relevante, quizáis non a nivel de determinar as responsabilidades de tanto dos dous acusados, pero moi relevante a nivel de coñecer o que se puido facer, o que non se fixo, como funcionan as dúas empresas públicas por separado, non? E precisamente sobre isto tamén coñeceuse, creo que foi por un dos testigos que levou a defensa do maquinista, contou que había as comisións mixtas de seguridade entre a DIF e Renfe e que se suprimiron pois tamén por ese ano 2007 ou 2008. En esas comisións mixtas de seguridade pois podería haber chegado o aviso dun xefe de maquinistas que aos poucos viaxes de inaugurada a liña do accidente, un xefe de maquinistas viu, isto xa estaba contado por Pablo e por David, fundamentalmente, que eu incorporeime máis tarde. Ese aviso tería chegado máis facilmente nesa comisión mixta de existir, pero suprimiuse. Eu estou de acordo cos dous, por suposto, e incidindo na declaración que dicía Aida do anterior xefe de seguridade de Renfe, creo que tamén deixou esta persoa, Antonio Lanchares, que chegou a estar imputado na causa e que foi o primeiro dos dous, un dos dous que dimitiron polo accidente de Angrois, foi o primeiro en dimitir en 2015 cando foi imputado e logo quedou desimputado, digamos que a primeira vítima política do accidente de Angrois, é unha das dúas únicas. Este Antonio Lanchares fixo unha reflexión e admitiu o concepto de perda de conciencia situacional por parte do maquinista, que o que sufriu o maquinista foi máis que un despiste. Ata agora, ese era un concepto que defendía a defensa do maquinista, pero con a súa declaración, o director de seguridade de Renfe admitiu que a propia Renfe asumía que iso fora o que pasara, unha perda de conciencia situacional. É algo moi superior a un despiste e a declaración deste cargo de Renfe xunto coa dun dos peritos xudiciais deixou aberta a porta de por que se producira esa perda de conciencia situacional. Tal vez porque a conversa que mantivo o maquinista co interventor do tren sobre como era a chegada do tren a Pontedeume
non era unha conversa banal sobre como iban baixar os viaxeiros, senón que o maquinista estaba pensando nas implicacións de seguridade que tiña onde tiña que parar o tren. Non era cuestión del, non dependía del onde parar o tren, dependía de Adif, dun posto central que o enviase a unha vía ou outra, pero o maquinista ben puido facerse unha configuración mental de se paro en tal vía teño que facer isto, se paro en tal outra teño que facer isto outro. E iso pode afectar a seguridade. Esa perda de conciencia situacional de pensar nunha hora máis tarde en un sitio Pontedeume a máis de 100 km de distancia explicouna conxuntamente a testemunha de Renfe, o director de seguridade e un perito da Xunta. Me parece novidoso na vista oral. A respecto isto que estades... Sí, dime, Aida. Perdón, no, digo, xusto esta última idea que conta David foi máis explicado super polo miúdo por unha experta en erro humano que levou a defensa do maquinista e falaba diso da reconstrucción mental. Era como collendo a hipótese que introduciu este perito xudicial, non? A idea de que o maquinista nese momento coa conversa que el ten a obriga de responder o interventor, que eso creo que tamén quedou bastante, non sei se certificado, pero parece bastante claro. Ten a obriga de responderlle e na súa cabeza ten que facer unha reconstrucción mental da estación de Pontedeume, non? E iso é o que fai a perda de conciencia situacional, o que non ten a obliga ao maquinista é de coñecer o punto por punto, kilómetro por kilómetro, onde se atopa na liña. Sí, estou de acordo co que di Aira, eu doulle máis valor a declaración do cargo de Renfe, pois, lóxicamente, a perito que declara é unha perito designada pola defensa do maquinista, e claro, lóxicamente podes pensar que fai unha declaración para beneficiar o maquinista, pero do alto cargo de Renfe, ao que o accidente lle custou o cargo, que tivo que dimitir ou foi cesado, non o sabemos, a súa declaración admitindo ese concepto de perda de conciencia situacional pareceme máis relevante de cara á vista, claro. Bueno, yo que a experta en erro humano é unha referencia, creo que a nivel europeo, e foi moi explicativa. Por suposto que foi elevada por unha parte, pero incluso a propia CIAF, o organismo oficial de investigación de accidentes, quiso contar con ela no seu momento, eso tamén soubose neste suizo. Ao final non contou con ela porque por circunstancias coa entrevista co maquinista e demais, pero bueno, tamén é unha perito que penso que importante. Estábelo comentando nas vosas intervencións a respecto do papel das dúas empresas públicas que están en xogo neste caso, non? O Adif, o Administrador de Infraestructuras Ferroviarias, e Renfe. Non sei se teve esa sensación, pode traslucilo da lectura das vosas informacións, de que está primando o papel de Adif sobre Renfe, que semella, por así dicilo, que o Estado asume ou decide que Renfe ten que asumir, vaya redundancia, que todo foi culpa do seu traballador, todo foi culpa do maquinista, dun dos dous acusados, e que, polo tanto, debe primar, aínda que, e tamén o estades apuntando vos agora, que o propio desenvolvemento do xuízo está colocando certas teses, non, para que benefician o maquinista e que se cadra, pois, o Estado e a propia defensa do Estado non contaba con elas. Sí, a ver, unha das cousas que me está sorprendendo do xuízo, eu teño visto outros xuizos de moita menor relevancia, pero un xuízo así, a min chamame a atención o poder do Estado, o Estado defendéndose. A Avogacía do Estado defende a Adif e defende con todo o poder do Estado. En esta defensa non hai límite de cartos. Pagamos todos, toda a cidadanía paga o que a Avogacía do Estado considere que é necesario. Peritaxes, expertos, pagámoslo todos. Entón, nesta situación, tamén me sorprende, como dicía Pablo ao principio, a defensa un tanto caótica por parte da Adif. Parece que en cada sesión do xuízo válelle algo para defenderse, non? Ainda que sexa contradictorio co que utilizou na xornada anterior. Esa actitude sorpréndeme, precisamente, tendo a cantidade de recursos que ten, como o Estado se defende, sorpréndeme esa variabilidade da defensa de Adif. Isto que preguntas, David, en realidade
leva a unha idea bastante terrible, porque diste, sí, claro, a DIF é o que leva vos cantante porque é o que ten o seu ex alto cargo acusado. Xa, pero Renfe ten un traballador acusado. É un traballador dunha empresa pública. Que pasa? Só podemos defender, o Estado só defende as élites. Claro, así é, non? Bueno, iso queda aí. A ver, yo sinceramente creo que el Estado, lógicamente, tiene su... la alta velocidad es un asunto estratégico para el Estado, está clarísimo, ¿no? O sea, y Adif tiene negocios por todo el mundo, ¿no? O sea, y la alta velocidad española es una referencia en todo el mundo. Una condena en este caso, lógicamente, traería consecuencias. Traería consecuencias porque sería, vamos, una mancha en el expediente de la Adif muy, muy importante, ¿no? O sea, yo lo que veo complicado es que se dé la vuelta a la tortilla, ¿no? Desde el principio la maquinaria del Estado estaba claro que iba a culpar toda la estrategia iba dirigida a culpar al maquinista. La cuestión que se está dirimiendo también ahora en el juicio es casi darle la vuelta a la tortilla, es ver si el maquinista es una víctima más de la falta de análisis de riesgos y de la falta de seguridad en la curva de Angrois, ¿no? Si la sentencia va a ser lo suficientemente valiente para que la vuelta a la tortilla se haga definitivamente y se culpe solo a la DIF y se considere que el maquinista fue una víctima de esa falta de seguridad, lo veo complejo. Yo creo que la valentía va a estar en que al final se culpa a la DIF, ¿no? De alguna manera. Y el maquinista probablemente a lo mejor también salga condenado, ¿no? Me parecería una valentía sí, veo máis probable que saian absoltos os dous a que só se condene a DIF, porque poden sair absoltos os dous, porque non? Pero que só se condene a DIF sí que vexo máis. Es una posibilidad que considerar que fueron faltas y no delitos. Es una posibilidad que algunos abogados están planteando. Acordaros del Prestige. El Prestige en primera instancia no se culpó a nadie, solo se culpó a Mangouras por un delito de desobediencia que no llevaba aparejada la responsabilidad civil. Claro, el problema de eso son las indemnizaciones a las víctimas, ¿no? Es decir, la jueza también tiene que pensar en la responsabilidad civil del accidente y un delito por faltas provocaría un vacío importante en ese asunto, ¿no? Entonces yo creo que la jueza la verdad es que tiene un dilema importante ahí. No falase de Praza.gal, estamos falando con Pablo González, con Aida Rosell, con David Reineros sobre o desenvolvemento do xuízo de Angrois. Con todo isto estamos xa prácticamente ás portas, non, do 10º aniversario do accidente. Comentaba dele vos tamén, quen sabe se cadrando ou non coa sentenza do xuízo, verémolo. En todo caso, cando chegue a sentenza, que? Rematará o caso Angrois coa verdade xudicial? Quedarán flocos pendentes? Quedarán vertentes por abordar que é imposible abordar no ámbito xudicial? Como vedes? Pero yo creo que se va a recurrir probablemente, dependiendo de lo que sea, se va a recurrir. No tengo ninguna duda y en caso de que, por ejemplo, este escenario de que al final quede todo en faltas, pues esto, las acusaciones particulares, las acusaciones populares, las víctimas no van a permitir eso, ¿no? Y lógicamente, bueno, yo no creo que la sentencia esté para el 10º aniversario, porque yo creo que esto va a terminar. No sé lo que pensáis vosotros, pero probablemente hasta mediados de junio mínimo, ¿no? Entonces va a ser muy complejo. Sí, la parte civil. Claro. O sea, no, luego están las conclusiones. La parte penal todavía no terminó, porque está la prueba documental, que no sabemos lo que va a durar, y luego están las conclusiones, que eso se alarga muchísimo, porque ahí es donde las partes también, es una fase muy importante, porque ahí las partes tienen que dejar claro a la jueza cómo vieron ellos el desarrollo del juicio, ¿no? Para orientar un pouco a la jueza en su toma de decisiones, ¿no? Sí, eu teño claro que o xuízo non vai estar, a sentenza non vai estar ata outono, o que dicíades, vai haber recursos, seguro, na vía xudicial, e segue quedando a vía política e a vía técnica. A Comisión Europea segue considerando que España aínda non fixo unha investigación técnica independente do sinistro, está pendente. Queda a Comisión de Investigación Política no Congreso, que está en stand-by a espera
do que saia da sentenza xudicial. Entón, quedan moitas derivadas do xuízo de Angrois. Isto non vai a rematar en 10 anos. É triste, pero bueno, así eu penso que tamén que vai para largo. E logo, sí que botando un pouco a ollada para atrás, bueno, digo é triste porque estamos a ver estes días as declaracións das propias víctimas e ves que xa pasou tanto tempo e que hai xente que xa nin está, en realidade é terrible, non? Os tempos da xustiza, pero bueno, tamén entendo que é unha cuestión, un macrosuizo complicadísimo, con unha instrucción que foi tan larga e demais. Logo, si cando haxa a sentenza, que será despois do verán, por suposto, se recurra e demais, remata o caso Angrois, eu creo que no día a día do funcionamento, xa non sei se decir do Ministerio de Fomento, Adif e Renfe ou da Administración en xeral, as cousas cambiaron e sigue tendo impacto para ben, e debería telo máis, eso, pois, na aplicación das normas, no? Dos métodos de seguridade, dos mecanismos de facer as cousas ben e non algunhas chapuzas e trapalladas que ainda estamos a ver a día de hoxe que seguen a correr, no? Co caso, por exemplo, dos trens de FEBE, non? Polo tanto, pois, sí, pois seguiremos moito tempo a falar da repercusións dunha traxedia tan grave como foi a de Angrois. Como en todos estes anos, vos estades seguindo o xuízo, pois, cando é máis mediático, cando é menos, cando hai máis emotividade, cando hai, pois, máis asuntos técnicos. Non sei como vivides profesionalmente o desembarco, pois, de determinados perfis mediáticos nas sesións nas que pode haber, pois, máis controversia, máis emotividade, e a desaparición do interese, pois, cando se abordan asuntos que son centrais do Occidente, que tamén son máis complexos, pero que tamén son menos emotivos e, como sabemos, pois, son menos dados, non? Pois a última hora, o clic doado, a alta audiencia. Non sei como vivides esas idas e vidas da repercusión, vos como xornalistas que levades, pois iso, 10 anos ou prácticamente 10 anos ao pé do canón, falando e contando e analizando o que sucedeu en Angrois. Bueno, yo creo que eso es inevitable, ¿no? Porque realmente los medios de comunicación, digamos, audiovisuales sobre todo, ¿no? Se organizan con respecto a las previsiones, ¿no? O sea, mañana empieza el juicio de no sé qué, pues vamos a documentarnos sobre este juicio y vamos a darlo durante unos días porque tal. Si ven que interesa, siguen un poco. Si ven que no interesa, ya no siguen, ¿no? Hombre, nosotros desde Galicia, yo creo que las tres personas, los tres medios que estamos aquí, lo que supimos es que esto era una carrera de fondo que había que cubrir, sobre todo durante la instrucción, porque como tú decías antes, durante la instrucción salió prácticamente el 90% de las cosas que están saliendo en el juicio, ¿no? Y a lo mejor para muchos medios eran novedades en el juicio, para nosotros no tanto. Quizás profesionalmente para nosotros, a mí me da a veces mucha pereza volver a tocar temas que ya sacamos en su momento y que hay que volver a desarrollar. Pero claro, el juicio tiene una relevancia cardinal, ¿no? Entonces, todo lo que salió en instrucción, si en el juicio no tiene relevancia, tampoco lo tendrá en la sentencia, porque realmente en el juicio es donde se juega todo, ¿no? Entonces, estos dos factores hay que tenerlos en cuenta. Sí, Aida, non sei como vives ti esas subidas e baixadas de interese e iso, vender como novísimo algo pois, que, por exemplo, para vos los tres pois, pode ser xa contadísimo ou algo non tan relevante. Sí, no, eso totalmente de acordo co que di Pablo, que non deberamos, sí que me aculpa, ¿no? Que en ocasión sí que nos pasa, ou sí que me pasou de centrarme máis nunha idea novedosa que surdiu nalgúa xornada, porque outras cousas estaban contadas de instrucción. Porque o certo que di Pablo que o suízo se xoga agora, non? E logo o interés mediático, pois eso eu vivo como a vida mesma, non? Entendo que este é un asunto cando se meten cuestións técnicas que moitas veces é moi farragoso e a atención para a xente pois decae. Logo, pois cando ven o
non me gusta a mí nada o calificativo, no? de poñerlle rostro humano a tragedia, pois aí están a fronteira moi delgada co morbo, home, pois xera interese. O reto, supoño que tamén está en intentar contalo con delicadeza e coa trascendencia que pode ter para a xente individualmente, por suposto, e logo para todos, porque somos usuarios dos medios de transporte públicos, non? Eu sempre digo que contar o xuízo é o fácil, o xuízo é público, podelo contar calquera. O difícil foi contar ata agora, durante 10 anos, o que algúns non querían que se contase, que iso era precisamente o que é xornalismo. En esa carreira por contar o que non se quería que se contase, menos mal que estivemos 3 medios distintos contando estas cousas, porque senón, se contase só un, igual era un tolo que estaba inventando cousas, non? Grazas a que os compañeiros, os tres, digamos, fomos contando o fundamental, hoxe sábese todo o que se está contando no xuízo, prácticamente xa era sabido. Eu, para rematar, tras as preguntas do compañeiro David Lombao sobre o fondo da cuestión, sobre o que se está a ver no xuízo, quería formular a Pablo e a Aida dúas preguntas máis, digámoslo así, metaxornalísticas. Pablo, a ti, pola túa especialización en cuestións de transporte, tocouche cubrir en La Voz de Galicia a parte máis técnica do fundimento do Prestige e o seu xuízo. Levas 20 anos co tema. Quería preguntarche, por unha banda, que similitudes ou diferenzas ves con este outro gran xuízo, e por outra, que me poidas confirmar se ves, como a min, un certo nexo de unión entre aquel afundimento en 2002 e o accidente de Angrois en 2013. É así ou non que o Prestige levou a acelerar a liña Ourense-Santiago e que iso acabou derivando nunha configuración da súa seguridade que non foi capaz de evitar o accidente de Angrois? Sí, totalmente. Despois del Prestige vino o Plan Galicia. Acordaros que Cascos quiso priorizar la línea Santiago-Ourense, que totalmente aislada, porque en aquel momento tenía contrató los proyectos de obra, los proyectos y la obra al mismo tiempo, ¿no? Entonces podía avanzar más en esa obra que en los tramos de la meseta. Quedó, como tú contaste en tu libro, ¿no? Esos anacos, ¿no? Esos anacos de red ferroviaria totalmente aislada en un entorno convencional, simplemente para dar una imagen balsámica de que se estaba invirtiendo en el Plan Galicia comprometido después del Prestige, ¿no? Yo, similitudes que veo entre el Prestige y el Alvia, bueno, pues también la maquinaria del Estado, ¿no? La maquinaria del Estado en el Prestige funcionó bastante mejor que aquí, ¿no? En el sentido de que al final consiguieron sus objetivos, ¿no? Que fue conseguir, bueno, que el Tribunal Supremo de alguna forma cuestionara la sentencia de la Audiencia Provincial de A Coruña y condenara como responsable directo a la aseguradora, ¿no? Y eso va a permitir que haya una reparación en el Prestige. Pero claro, son casos totalmente diferentes. En el sentido de que mientras que en el Prestige la responsabilidad penal del Estado podría ser, digamos, que cuestionada en bases legales firmes, aquí yo creo que la responsabilidad de la DIF está bastante más clara, ¿no? Hai un dato que, para quen nos estea escoitando, pode ser relevante ou non. Esta visión que ten Pablo do Plan Galicia impulsado por Álvarez Cascos creo que especialmente relevante porque se Álvarez Cascos era asturiano, Pablo González, ainda que sexa o mellor xornalista galego á hora de falar das infraestructuras de Galicia, é asturiano. Entón, é un dato que nos estea a escoitar. Pero mitad galego tamén, A miña galega. Aos nosos efectos é o xornalista mellor documentado das infraestructuras galegas, iso é así. Bueno. A ti, Aida, como xornalista da xencia que és, quería preguntarche como asumes a responsabilidade de que o que ti publiques en Europa Press, un medio de referencia no seguimento do accidente de Angrois, vai acabar sendo o que publican boa parte do resto de medios. Eses medios que durante estes anos apenas fixeron investigación propia do caso. Como é esa responsabilidade de ser xornalista das xencias? Home, pois eu neste caso asumo a responsabilidade
pois do mesmo xeito que con calquera outra das informacións das que me toca publicar, non? Porque o traballo da xencia é así. Se metes a pata, pois ese erro replícase e o teu traballo perde credibilidade. E aquí tamén hai que minimizar o erro, non? O que pasa é que esta información a do accidente de Angrois é moito máis sensible, non? Pola trascendencia para todo o mundo. E, bueno, para todo o mundo, especialmente para a xente que ia no tren e a xente que perdeu a familiares. Co cal intento o mesmo rigor, pero quizás un extra de cuidado, non? No tratamento. Pois moitísimos fíos sobre o caso Angrois, sobre o xuízo, tamén sobre o propio traballo xornalístico para cubrir algo tan complexo e tan sensible. Por todo isto, agradecémosvos moitísimo a Aida Rosell, a Pablo González, que estivesedes hoxe no Fálase de Praza.gal, con David Reinero tamén, o noso compañeiro que está seguindo o caso Angrois dende o minuto 1. Como sempre nos gusta saber que non estamos sós no mundo contando estas cousas, pois tamén é un gusto que acuides este episodio do Fálase. Moitísimas grazas aos tres e moitas grazas sobre todo aos dous que non sodes da casa. Nada, gracias a vos, un gusto. Un placer. Chao. Chegamos ao remate deste episodio, un pouco máis longo do habitual, tamén con máis voces do habitual, desas voces que nos gusta ter connosco para tirar novos fíos, para saber máis, para recoñecer tamén, como dicíamos, que non estamos sós. Todo o que facemos dende este Fálase ata esa cobertura de tantos anos sobre o accidente de Angrois, facémolo grazas a socias e socios de Praza.gal. Por iso, se aínda non és de Praza, gustaríanos moito que pases por praza.gal/faitedepraza, praza.gal/faitedepraza, e agradeceremos xo moitísimo. Lembra ademais que ata 80% da túa chega por seres socia ou socio venche de volta na declaración da renda, e así, por exemplo, unha cota de 10 euros ao mes quedache nun gasto real de 2 euros ao mes. Todos os episodios do Fálase están en praza.gal, iVoox, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast e Podgalego. Ata o vindeiro.